Moi boa tarde a todas e a todos. Hoxe a cuestión que nos trae a música en Vigo e imos tratar aquí entre todas e todos de expoñer e debater o seu estado. Goza o panorama musical vigués de boa saúde? Existe unha implicación suficiente desde as institucións públicas? Desde as iniciativas privadas, como se artella as relacións con os profesionais da música, cara onde se inclinan os intereses, cal é o público, cal é a demanda do público, hai cobertura para esa demanda, existen espazos suficientes para concertos, espectáculos musicais, o ensino da disciplina musical conta coa relevancia que merece, coa infraestructura e o apoio necesarios, o alumnado dos conservatorios e escolas de música ten unha proxección como profesional da música, cara onde vai o seu futuro laboral? Estas poden ser así preguntas que nos veñan un pouco á cabeza, pero para falarnos máis a fondo desde a súa posición e desde a súa experiencia, pois temos connosco as seus participantes que dos diferentes sectores do ámbito musical vigués que paso a presentar e a quen agradecemos moitísimo a súa participación. A dicir tamén que se convidaron, desde o Ateneo convidaose as institucións públicas a asistir a este acto, pois non están aquí. Pero si están aquí Rasha Vivinian, disculpe pola que me é moi complicado o apelido, subdirectora do Conservatorio Superior de Música de Vigo, especialista en música clásica. Anxo Pintos, músico e profesor da Escola Municipal de Música Folk e Tradicional letrada. Felipe Villar, músico e profesor no Conservatorio Malleusis Jazz Nigrán. Raquel Seijo, promotora de suite nocturna. Luis Campos, organizador do Festival Sinsal. E Patricia Armida, abogada especialista en dereitos de autoría. Agradecemos tamén a Segundo Grandío a súa intención de estar aquí, pero que por motivos laborais finalmente non puido vir. Sabedes que os participantes que tendes 5 minutos, que despois tendes tamén dereito á réplica e despois abrimos o debate. Así que, por favor, cando queiras, comezamos. Primero quiero decir que yo no soy directora del Conservatorio Superior. Soy pianista, profesora del Conservatorio Superior del Departamento de Piano y también pianista acompañante. Soy lituana, pero ya llevo 18 años viviendo aquí en Galicia y soy gallega distinguida también en 2011 y quiero decir que yo me considero que soy viguesa. Amo esta ciudad maravillosa, de verdad, que cada año se pone más bella por las flores, los arbustos decorativos, los árboles, todos los rincones. Y por supuesto estoy preocupada por la situación de música clásica. Hoy represento a música clásica en Vigo. Sería injusto decir que no existe movimiento de música clásica en Vigo. No. De verdad que hay proyectos maravillosos que hace Orquesta Sinfónica 430. Hay impresionante movimiento de música coral, también que participa muchísima gente. La programación que se hace en el Conservatorio Superior, los festivales, siempre llenan la sala del conservatorio, casi siempre. Estamos muy agradecidos, de verdad, a nuestra dirección, vicedirección en este caso, que organiza estos festivales. Pero siempre a lo grande y a lo grande. Y música de cámara, los ensembles, los grupos más reducidos, siempre sufrimos por no ser invitados, no participar en algunos proyectos. Tenemos espacios, parece que sí, pero no podemos entrar. Y creo que hay suficientes espacios en Vigo adecuados, como Museo Marco,
que es maravilloso por su acústica, por las salas, por todas las condiciones. Luego, el Náutico, la pequeña sala de teatro de García Barbó, incluso hall de este espectacular, de verdad, teatro. Y creo que todos juntos estamos equivocados en un tema. Aquí, por ejemplo, se cree que la música clásica es como música de élite y tocamos como nosotros profesionales todos los conciertos que hacemos en el conservatorio, se hace nosotros para nosotros. Pero no es así. En varias ciudades, yo soy también directora artística de varios festivales, en Portugal, en Lituania, y puedo decir que en Europa, música de cámara, por ejemplo, los grupos reducidos tienen mucho éxito. Claro, siempre me dan respuesta, no, pero en Galicia es que no existe esta tradición. Pues creo que todo depende de nosotros, la tradición también nace de algo. Y colaborando entre todos en los mecenatas, sponsors, alcaldes, alcaldía, mejor dicho, ayuntamientos, podríamos buscar unas soluciones válidas. También el problema es sacar la música clásica de los centros educativos, porque los conciertos, la mayoría se hacen solamente en los conservatorios, conservatorio de grado medio, conservatorio superior, y es nuestro deber acercar la música a la ciudadanía, un poco integrarla más. ¿Cómo? Por supuesto, hay ejemplos maravillosos, por ejemplo, en Alemania hay varios espacios, varios parques. También en las calles se hacen los festivales magníficos y la gente se acerca con sus cafés, con sus sándwiches, se colocan en el Prado o en cualquier sitio. Tú puedes escuchar la música de calidad súper, un recital de piano, las canciones Lied de Schubert, una sinfonía de Richard Strauss, y esto se entiende perfectamente, no es música de élite, pero claro, cuando la sacamos de ambiente profesional. En Ámsterdam, la gente se acerca en sus barcos y están escuchando, en la calle también, magníficos conciertos de los profesionales con prestigio mundial. Aquí en Vigo, de verdad que hay muchos músicos que hacen giras, rutas por varias ciudades de Europa, participan en varios festivales prestigiosos y nunca podéis escucharles aquí. Entonces, algo falla. La crítica creo que tiene que ser constructiva, siempre, y positiva. Entonces, creo que muchas cosas también dependen de nosotros. Ya sabéis que a los músicos nos asusta mucho el papel. Porque cuando pides un concierto, 2 conciertos, entonces primero lo que se pide, haz un proyecto. Y podemos decir nosotros músicos que muy pocos de nuestro ambiente lo hacemos. Porque falta de representantes. Aquí casi no existen representantes de música clásica. Pues ya está, muchas gracias por la atención. Y perdone por mi castellano, pero creo que sí. Bueno, pois a miña quenda, eu son Elso Pinto, son mestre da ETRAD, que é a Escola Municipal de Música Folk Tradicional, que xunto coa Escola de Música, coa Escola de Teatro e coa Escola de Danza Tradicional formamos parte das Escolas Municipais de Artes Escénicas e Musicais, o acrónimo de EMMA. É dicir, todas estas escolas están evidentemente contra o auspicio económico do Concello de Vigo. No noso caso, temos unha matrícula que supera os 500
a uns 500 alumnos e, bueno, vou a falar un pouco de como conseguimos a nosa escola, que leva funcionando desde o ano 1996, primeiro dentro desta casa da Escola de Artes, que aquela se chamaba Universidade Popular, e originalmente se chamaba Conservatorio de Música Tradicional e Folk, porque realmente o que pretendíamos naquele momento era que a Xunta chegara a avalar este proxecto de conservatorio dedicado única e exclusivamente ou centrado mesmo nas músicas tradicionais e folk. A vida conta que temos probablemente un dos patrimonios de música tradicional máis ricos e máis vivos, socialmente máis vivos de toda a península e mesmo de Europa. Tens que ter en conta que Galicia sufriu un retraso industrial tan importante con respecto a outros lugares de Europa que fixo posible que hasta prácticamente hoxe en día se poda facer un traballo de recolleita por aldeas de músicas que pertencen a xeracións moi atrás. Isto en moitos lugares de Europa é prácticamente imposible de facer. E iso fixo posible que haxa hoxe unha previvencia dunha música que en outros lugares desapareceu. Xunto a isto, houve un resurgimento do folk e ese resurgimento fixo posible que saíran propostas artísticas que ao final acabaron tendo o reconhecimento non só da sociedade, sino tamén o reconhecimento da crítica e mesmo internacional. E iso fixo que, de alguma maneira, Vigo fora un dos epicentros. Ese epicentro estuvo ademais nesta casa. Se pudiéramos ver a través destas ventanas, ollaríades o obradoiro de gaitas e zanfonas que levaba durante moitos anos Antón Corral. Foi unha verdadeira sorte que un político, Santomé, no seu momento, o Conselleiro de Cultura, convencer a Antón para que se viniera aquí a impartir clases de construcción de instrumentos. E Antón tiña a lideira de montar un grupo didáctico, e naquele grupo didáctico estivemos sempre como Carlos Núñez, como a mí, por a banda de Gaitas Araval, que tamén levaba a ver, pasou xente como Budiño. É dicir, os gaiteiros da zona da Ría de Vigo prácticamente todos pasamos por aquí e gracias a iso podemos decir que hoxe somos músicos. Pensade simplemente no valor dun músico como Carlos Núñez. Simplemente que se oiga músico como Carlos Núñez justifica 20 ou 30 anos da existencia dunha institución que faga posible que alguén como esa persona salga e libre o nome de Vigo, o nome de Galicia a calquera lugar do mundo. Neste caso, que quero poñer en valor a inversión en cultura. Invertir en cultura non é invertir a fondo perdido para algo que é realmente unha especie de de cousa que vale para moi pouco. Non, realmente invertir en cultura é poñer no mundo o escaparate do lugar no que ti vives e facer iso é realmente importante, debe ser realmente un valor moi importante para a sociedade. Volvo outra vez a recoller toda esta información para decir que despois de Obrador Antón Corral surgiu a posibilidade de montar esta escola que nace da idea de Rodrigo Romani, que non sei se segue a ser o director da ETRAD, e el tiña desde o inicio a idea de que estiveran representados os instrumentos, pero tamén non facer unha escola a uso. Non quería que isto se convirtiera nunha especie de conservatorio, a pesar de que tiña ese nome, a uso. E está pensado como en tres tramos. O un primeiro tramo que é o nivel básico, no que está centrado basicamente en facer música en comunidade. A xente ven, se aprende e se ensina en grupo e desas aulas despois se van aos conxuntos. No segundo ano se fai o conxunto de instrumento e no terceiro ano xa se toca con todas as especialidades instrumentais da escola. Se busca, digamos, un aspecto lúdico e aí o profesor tamén observa cales de todos eses alumnos teñen aptitudes para poder seguir estudios. Evidentemente, ti xa vas perfilando eses alumnos para que despois se matriculen no grado medio e no grado medio xa contan con moitísimas máis asignaturas, 5 asignaturas en concreto, porque do que se trata é de que esas persoas que van a facer este ciclo medio de 3 anos cheguen ao ciclo avanzado e acaben cando xa rematen os seus estudios sendo capaces non só de ser profesores do seu instrumento, sino que entendan que ese instrumento está metido dentro dun contexto cultural, dentro dunha maneira de entender a vida e unha maneira de relacionarse en sociedade para que despois se sean capaces de que cando teñan que ensinar ese instrumento se sean capaces tamén de aportar todo ese valor que o instrumento leva consigo.
As novas especialidades instrumentais son arpa céltica, zanfona, gaita, canto popular, requinta, que é a flauta traveseira tradicional galega, corda pulsada. Neste caso temos que recurrir a instrumentos que non forman parte da nosa tradición, pero esa é a parte folk, como son o buzuki, a mandolina e a guitarra, percusión e acordeón e atólogo, creo que os dixeron, todas estas son as novas especialidades. E desde o ano 2001 conseguimos que eses conxuntos que se iban formando por aí adquirirán unha forma diferente, e esa forma deu lugar á primeira orquesta de música folk de España, neste caso, por extensión de Galicia, e a unha das primeiras de Europa, que é a Orquestra Folk Someseu. Con esta orquestra, o final que fixemos foi ponernos en contacto con outras institucións académicas de Europa, en concreto a idea foi do noso director, de Rodrigo Romaní, e deste xeito contactamos co Departamento de Música Folk Tradicional da Academia Sibelius de Helsinki, co Royal Conservatoire of Scotland de Glasgow e coa Asociación Cultural Tradal de Italia. A idea é que os centros que non tiñan orquesta crearan unha orquesta, e os centros e os lugares que tiñan orquestra pero non tiñan escola crearan unha escola. É dicir, que ao final houvese os dous pilares para soster justamente esta maneira de entender o ensino. Os alumnos máis avanzados da ETRA, os que están avanzados, fan as súas prácticas na Orquestra Someseu, e aí aprenden un pouco todo o funcionamento do músico profesional, como que clase de tecnología teñen que usar, toda a disciplina de aprender un repertorio e de subirse aos mellores escenarios, pois non só de Galicia, sino do resto do Estado e mesmo de Europa. Con esta asociación o que conseguimos foi tamén o auspicio dun proxecto europeo, e deste xeito, e gracias a que o Concello puxo o 50% e outro 50% o puxo a Comunidade Europea, pois ao final pudemos conseguir que todos os músicos destas orquestas e ao mesmo tempo das súas escolas pudieran tocar en Helsinki, pudieran tocar en Italia, pudieran tocar en Escocia e evidentemente en Vigo, porque se fixeron dos festivais. Así que, queda demostrado un pouco que desde un lugar moi periférico da Europa tamén se pode xestionar e liderar proxectos europeos evidentemente con magníficos resultados, como é que ao final a Academia Sibelius acabe formando unha orquesta cando non tiña, e incluso a dirección do centro tampouco tiña demasiado interés, non? E hoxe sigue funcionando, les chamanlle Academia Sibelius Folk Pipán, e se levan dos discos, recibiron varios premios no seu país, así que, estamos contentos e orgullosos de ver como unha iniciativa que ao final xurde como unha escola de música, que digamos o primeiro eslabón no que se garantiza o acceso universal á música, esa é a nosa intención, pois ao final tamén permite acabar elaborando este tipo de proxectos que xa teñen, digamos, unha presencia definida no mercado profesional. Podría falar de moitas outras cousas, vertiente de músico, en fin, pero 5 minutos non para quedar. Moitas gracias polo observo. Hola, buenas tardes. Eu son Felipe Villar, venho aquí en calidade de músico de jazz, tamén en calidade de, pouco por casualidade, de organizador dun festival de jazz, e por necesidade e vocación un pouco tamén como educador de jazz. Pero gustaría centrarme un pouco en que consiste a vida dun músico de jazz, que supoño que en moitas cousas é moi similar a un músico de calquer outro estilo, seguramente calquer outro estilo minoritario, non tan popular como outro. Entón, crear unha dirección de jazz nun sitio no que non é o seu hábitat, jazz é música americana, leva un tempo. En Galicia non temos tanta tradición como podan ter en Cataluña ou en Portugal, pero, nos últimos anos hai un crecemento importante, cuantitativo e cualitativo de músicos. Hoxe en día gozamos de moitos músicos, moi bons músicos, con moi boa formación de jazz en Galiza, músicos formados en toda Europa, en España, tamén en Galiza, Portugal, incluso en Estados Unidos, xente triunfando en Europa.
A pesar de todo iso, atopamos con moitas barreiras para chegar a poder ser profesionais da música. Creo que estaba pensando, vindo para aquí, se comienzo algún músico por aquí, do sur de Galicia, que pueda vivir solamente de tocar música, e realmente creo que non. Todos temos que dar clase, todos temos que igual tocar concertos que non se apetecen tanto, que non dan máis dinheiro. Entón, bueno, supoño que isto compartímoslo con outras músicas. A realidade da música en pequeno formato, que é o que se ve reducido casi sempre ao jazz, é cada vez máis lamentable, non? Certos estilos de música a xente está pagando por tocar nos bares, non? En extremo xa un pouco perigoso, non? Estamos falando de xente formada, xente extremadamente formada, xente con carreiras, e que na actualidade, por falar do entorno de Vigo, sitios que programen jazz habitualmente, refirme a locales pequenos, pues, habitualmente hai un, que é a Casa de Arriba, que son jams, nin sequera son concertos, e son jams que por cuestións económicas teñen que ser a trío, non? Entón isto condiciona moito aos músicos. Non hai proxectos moi grandes porque non hai onde presentarlos, non? Nos últimos anos tamén se sacaron moitos discos, e discos moi interesantes en Galicia, e realmente optas a facer unha ou dúas presentacións en clubes. Bueno, as condicións económicas son moi tristes, a verdade. As condicións laborais dos músicos son realmente inexistentes. Quero dicir que os músicos estamos abocados a traballar na economía sumersida, non queda outra. O 70% do que facemos, neste estilo, polo menos, ten que ser en B, non? Todos sabemos. Entón, é un pouco unha indignidade para nós, non? Sabemos que somos novos neste mundo, o jazz é un pouco novo, pero nos queremos dignificar esta profesión, non só desde o jazz, senón desde todos, sino pensando como músico en xeral, non penso tantas barreiras estilísticas, non? Pero creo que precisamos dignificar un pouco o traballo dun músico. Non sei a imaxe que poda haber por aí fora dun músico. Desperto-me, estudio, preparo-me para tocar, quedo para tocar ou a jams, espero que se me recoñece o meu traballo, que se me poda dar de alta para traballar, que poda cobrar, pagar os impostos, que poda traballar dignamente, non? Isto a día de hoxe estamos moi longe de conseguir, o sea que a nivel laboral está moi difícil, a nivel artístico eu creo que está todavía máis difícil, precisamente porque se o pequeno formato non dá para vivir, estamos falando, por falar claro, non? Porque por media podes cobrar por un concerto 50, 60 euros por músico, por un concerto en B, non? Isto non dá para vivir. Se houbera 20 concertos ao mes, sí, pero que hai un ou dous, esta é a realidade, non? Entón, bueno, aí hai carencias que supoño que como clásico jazz tamén necesitaría un impulso de parte das institucións que non estamos tendo de todo, non? Hai pero insuficiente debido á cantidade de músicos que hai. Pasa un pouco mismo con cos festivais, cada vez hai máis festivais pequenos e grandes, todos os estilos, que apostan por músicos galegos en maior ou menor medida, pero siguen sendo insuficientes. Non hai saída para tanto músico de jazz que se está formando, porque siguen sendo xeracións e xeracións de músicos de jazz formándose ahora mismo. Hai moita xente en Ámsterdam, moita xente en Portugal formándose, pero bueno, volven para aquí e chegamos a unha situación de para que facemos? De vivir de tocar é realmente moi difícil. Todos sabemos que o jazz é unha música que ten pouca visibilidade nos medios, na televisión. Todavía non hai en Galicia unha industria especializada no jazz, nin discográfica. Básicamente gravamos discos de jazz e gravamos na casa. Esta realidade, non? A xente di, non, é para vender nos concertos. Eu sempre pregunto, que concertos? De que concertos me estás falando? Se non os hai, non? Entón, eu creo que pouco a pouco vai habendo cada vez máis e mellores que iremos gañando terreo, penso que o gañamos tamén nos últimos anos un pouco, pero eu creo que o jazz non me gusta meter restricciones estilísticas, pero creo que o jazz pode aportar moito tamén a educación. Creo que ten un punto de vista sobre a música moi interesante. Eu contemplo a música na súa globalidade, non me interesa se é jazz, se é folk, se é clásico, a música é a música. Eu creo que o jazz ten moito que aportar no aspecto educativo tamén. Supoño que pouco a pouco se irá mirando nos conservatorios máis
eu estou traballando en Malleusis, e Malleusis vai a facer superior de jazz a partir do ano que ven, en principio. Pero, bueno, os problemas, basicamente, un pouco por resumir e rematar, temos un problema, temos un superávit de músicos moi ben formados, pero temos un problema de falta de espacios para tocar, falta de apoios claros a este estilo especificamente, falta de condicións dignas laborais, de seguridade laboral. Supoño que, no fondo, o noso futuro é o ensino e seguir loitando un pouco por achegar o público a este estilo, que é tan difícil, que non se vai a escutar na radio, non se vai a mirar na televisión, non está nos medios. Temos que picar pedra todos os días para intentar achegar público ao excelente jazz que se está facendo en Galiza hoxe en día, que o último que quero dicir é iso, que se non o coñecedes, recomendo-vos que os acheguedes aos moitísimos e boísimos músicos de jazz, como supoño que de outros estilos tamén, hai hoxe en día en Vigo. Así que moitas gracias. No sabéis seguro ser. Hola, pues yo vengo aquí representando a Suite Nocturno. Somos una promotora de Vigo, nacimos hace 11 años. Bueno, estaban hablando mis compañeros de otro tipo de formatos. Yo la verdad me voy a centrar un poco en los grandes formatos, porque bueno, nuestra empresa está un poco especializada en grandes eventos, en conciertos grandes. Hemos traído durante estos 11 años pues, a músicos de la talla desde Björk hasta Lenny Kravitz o Sting, o bueno, muchos de muy diferentes estilos. Hemos traído también a grandes figuras del jazz, de clásicas de los es lo que hemos tocado un poco. Y nada, pero bueno, estamos especializados en grandes eventos sobre todo, ¿no? Entonces, mi punto de vista como viguesa que soy, como mi ciudad al máximo, es que nosotros lo que tenemos es una carencia de espacios muy grande a la hora de estos grandes eventos. Entonces, realmente como vigueses, donde más probamos es en Coruña, y a veces, bueno, nosotros, pues hombre, vamos porque evidentemente somos empresas y hay que ver con esto, pero claro, aquí tienen, en comparación, siempre decimos, nosotros estaremos encantados de hacer esos grandes eventos, todo el mundo dice, ¿por qué no traéis a Sting a Vigo o a Kravitz? O ahora tenemos... En junio tenemos a Ringo Starr, en Coruña también, en el Coliseo. Digo, ¿por qué no lo hacéis en Vigo, siendo de Vigo vosotros? ¿No? Y la respuesta es siempre la misma, yo encantada, o sea, estaría encantada porque yo creo que en esta ciudad sí que hay un público que respaldaría. Es cierto que Coruña tiene una muy buena base de público, pero que se ha ido haciendo durante estos años. O sea, realmente, cuando nosotros empezamos hace 11 años, no existía esa base de público que asistía a los conciertos. Lo que pasa es que desde la administración ha habido paso a paso, ir apoyando poco a poco. Tampoco ha habido grandes apoyos por parte de la administración local, me refiero, del ayuntamiento, pero sí que ha habido pues, pequeños apoyos, pequeñas facilidades que se ha dado a promotores para que durante todo el año se programaran este tipo de eventos. Ellos tienen el Coliseo, eso es sin duda la mejor baza que tiene, porque es un recinto enorme de 8.500 personas de capacidad, dotado de unas infraestructuras buenas para hacer este tipo de eventos. Aquí, desgraciadamente, y es la carencia más importante que tiene Vigo, no tenemos espacio. Entonces, cualquier gira de este estilo siempre se queda fuera de la competición, por decirlo así, para traer a estos nombres, porque no tenemos el espacio. Entonces, nosotros tenemos Castrelos, que es la baza que tiene Vigo, que es estupenda y que es el mejor, yo creo que, a mi modo de entender, es el mejor recinto al aire libre que hay en Galicia, seguro, para hacer conciertos de verano, pero claro, es una cosa estacionalizada en verano, no salimos de ahí, y encima es algo que obligatoriamente tiene que programar el Ayuntamiento de Vigo, porque en Castrelos no se pueden hacer conciertos a riesgo como promotor. Entonces son conciertos que tiene que interesarle al Ayuntamiento programar, que tienen que comprar íntegramente, y entonces se ve limitado por muchas cosas, ¿no? Entonces Castrelos es una buena plaza, después, dependiendo de quién esté en el poder o quien ostente el cargo de alcalde, pues deciden una cosa u otra, o apostar por un estilo o por otro. Nosotros siempre intentamos proponer lo que más creemos que puede funcionar, y realmente en los últimos años, pues en los conciertos que hemos hecho han sido desde cosas muy indies. El año pasado hicimos a Crystal Fighters y se agotaron las entradas, un grupo que en principio no era muy conocido y que tal, pero se agotaron las entradas. Pero después, claro, cosas muy comerciales que también se hacen en Castrelos para cubrir
a todos los públicos y también creo que es positivo. Pero después falta eso, yo creo, que falta un evento, un recinto donde poder acoger estos grandes conciertos que generan muchísima riqueza a la ciudad. Y a veces a los políticos les cuesta ver esta faceta del mundo de la música, que yo creo que aparte tiene que ver con, puede ser ampliable a todos los estilos. O sea, a veces parece eso, lo que comentabas tú, ¿no? Que la inversión en cultura es una inversión perdida y venga, ya lo dejamos aquí. Y no, al final la inversión en cultura trae indirectamente, a lo mejor como una inversión a lo largo de los años, pues que salgan grandes figuras y que andan por ahí, por el mundo, la imagen de tu ciudad o de tu comunidad, pero también es una inversión directa en el que nosotros en estos grandes eventos que hacemos, en el último que hicimos, no sé si fue el último, ya no me acuerdo, el 30% de las entradas estaban compradas de fuera de Galicia, no estoy diciendo de fuera de Coruña, de fuera de Galicia, eran gente de Madrid, Barcelona, Valencia, Canarias, que venía a pasar el fin de semana aquí, pues tienes un concierto, aprovechas, te compras tu entrada y te quedas a hacer turismo en la zona. Entonces eso genera una riqueza en la zona de influencia donde es ese concierto muy grande, mucho más que comprar seguramente una página web de Galicia. De eso no tengo ni la más mínima duda. Pero al final a nuestros políticos yo creo que les cuesta ver ese retorno de inversión, de hacemos un concierto, pero realmente nos va, o sea, apoyamos, vamos a retornar muchísimo más a nivel de publicidad. Nosotros hoy mismo hemos presentado un festival en Vigo, que va a ser la primera edición, esperemos que la primera de muchas, que se llama Underfest, que es un festival que se va a hacer en marzo en diferentes salas de Vigo, salas las que tenemos, que son pues la Fábrica, la Iguana, salas de 300 400 personas y salas también pequeñitas, tipo la Casa de Arriba o otras, en donde se va a intentar llevar a artistas internacionales combinados con artistas gallegos y artistas portugueses también, porque la iniciativa está apoyada por Superboc, la empresa portuguesa de cerveza, y queremos un poco acercar un tipo de música indie, en el sentido de pop indie, pero música que no ha venido, con ciertos artistas que hasta ahora no han venido a que tenga un toque de calidad, un toque diferenciador, que no sea un festival más de estos que se hacen a tropecientos en el verano gallego. O sea, queremos diferenciarnos con el tipo de programación que estamos haciendo, y creo que de momento lo que estamos percibiendo es muy positivo. Por eso creo que en Vigo sí que hay ese tipo de público para pagar para ir a conciertos y para ir, pero faltan espacios. O sea, nosotros ahora tenemos problemas porque queremos hacer un concierto un concierto de 1000 personas. Pues claro, es que ¿dónde vas? Tenemos el auditorio, el hall del Auditorio Mar de Vigo, que tiene 1000, pero es que si vas dentro es sentado, que son 1400, y es sentado. O sea, tenemos una limitación muy grande en el sentido de los espacios. Entonces, yo siempre me acuerdo de un concierto que fui hace años en Porto, a la Casa de la Música, que era un concierto de PJ Harvey, un concierto en el auditorio, y me acuerdo que al entrar nos colocaron una pulsera. Yo solo había pagado por ver a PJ Harvey, no había pagado por otro concierto. Y al entrar, salí del concierto, sin salir del recinto, pude ir a un concierto de música clásica, que estaba en una sala adyacente, pude ir después a un concierto en un formato de sala, que estaba dentro del mismo espacio, y acabar la noche en una sesión con un DJ, en otra misma sala, en ese mismo espacio. Evidentemente yo creo que Portugal en esto nos lleva siglos de ventaja, tema de recintos, de espacios y de cultura musical, pero sí que creo que desde aquí se debería ver la posibilidad de espacios infrautilizados, potenciarlos de alguna manera. No estoy pensando en la Casa de la Música, que para mí eso ya son palabras mayores, pero sí en potenciar diferentes espacios, dotándolos, aunque sea mínimamente, de algún tipo de infraestructura para cederlos a iniciativas que puede haber. Pueden ser iniciativas subvencionadas o iniciativas privadas que puedan venir y explotarlo como buenamente quieren y a riesgo. Y en Vigo, desgraciadamente, carecemos de ese soporte. En Coruña sí que hay ese tipo de... Lo digo en contraposición, me duele en contraposición, porque sí que ellos tienen esa red de espacios, que no solo en colisión, sino en teatros, en auditorios, que se han encargado de ir recogiendo ellos para gestión pública. Y entonces nos ceden, y por lo menos ya hay una cesión, que ya es bastante. O sea, ya por lo menos hay una cesión del espacio, entonces tú te lo guisas, tú te lo pones, como para entenderlo, ¿no? Pero por lo menos tienes un espacio donde poder desarrollar tu actividad empresarial.
Nosotros por eso siempre vamos allí, por eso trabajamos cómodamente, allí. Después a nivel de... Nada, pues simplemente eso. Nosotros, la principal carencia de defensa es el tema de los recintos. En el resto estoy totalmente de acuerdo con los compañeros en lo que han dicho de apoyar a los músicos desde la base y de otras vertientes de música, no solo la popular comercial, que es la que nosotros trabajamos, sino también la clásica, el folk y el jazz. Yo creo que es fundamental apoyar desde la base. Gracias. Hola, boas tardes. Antes de nada, bueno, agradecer ao Ateneo por convidarnos a nos, a Sinsal, e convidarnos aquí a todos, ¿no? E tamén por esa paridade, o sea, aquí presentando os proxectos, ¿no? Que somos tres homes e tres mulleres, ¿no? Claro, pues, creo que é algo tamén interesante, ¿no? A destacar. Eu tampouco veño a falar do meu libro, como se suele decir, pero vou a ser, simplemente vou a facer unha presentación de que é Sinsal, porque nacemos no ano 2002, hace moitos anos, nunca pensábamos que íbamos a estar aquí 16 anos despois, facendo que, bueno, unha cousa que era algo que nos saía de dentro, que nos apetecía, que considerábamos que había un oco, digamos, no mercado, que había tolas e tolos que, como nós, pois, iban a mercar discos a Madrid ou a Londres, que iban a escutar música viaxando e gastando os seus cartos, pois, eso, para disfrutar de concertos que mellor aquí non podíamos disfrutar. E 16 anos despois, pois, temos un festival que seguramente moitos de vos coñecedes, que é o Festival Sinsal, o coñecido agora porque estamos na illa de San Simón, e que deixamos iniciamos o proxecto ou a empresa con unha tenda de discos nun local nas Galerías de Príncipe, esas que moita xente pasa por ali, pero que moi pouca coñece, que incluso se atreve a atender a asistir, salvo que vai a Seguridade Social e aos sex shops, que tamén están ali. Entón, bueno, pois comenzamos con unha tenda de discos pois un pouco especiais, non? Cousas que non se podían conseguir na nosa cidade, en Galicia. Parte de nós, que éramos 5 socios, xa estábamos programando en algunhas das salas que temos na nosa cidade, entón, bueno, nos decidimos a facer este proxecto gracias á colaboración e á proximidade dos amigos portugueses que foron os que nos animaron a facer posible este proxecto. No ano 2003 foi cando decidimos, bueno, xa que temos unha tenda de discos, porque xa que nos gusta a música, en vez de viaxar para ir a ver os concertos, porque non facemos nosos concertos, seguramente non vamos a disfrutar deles nunca máis, porque é o que nos pasa agora mesmo, vale? Sabes disfrutar eso. Pero sí podemos facer feliz a xente, que é algo moi bonito, é moi enriquecedor. Co cal, bueno, pois decidimos, veña, pois vamos a facer concertos de aquelas cousas que, bueno, que nos apetecía traer, non? Nunca nos etiquetamos esas etiquetas que consideramos que non son, bueno, que esas están caducadas, non? De feito, falaba con Ana no seu momento cando me convidou para esta mesa, que incluso falar de música xa non ten sentido, sino das artes en xeral, traballar nunha mesa interdisciplinar sería o ser, non? Porque estamos falando de jazz, de clásica, a música é música e a cultura é a cultura, e creo que eso é algo que se debería de reivindicar, empezar a mudar certos, non sei, esa é un pouco a nosa idea. E dentro desa idea, pois, sempre intentamos traer certos grupos que consideramos que tiñan certo interés na nosa modestia, non? Que sería interesante para que a xente pudiera ver. Tamén algo que nos parecía interesante naquela era empezar a descontextualizar a música dos espacios que daquela era normal, que era a música rock e pop, por decir de algún xeito, estaba moi vinculada ás salas de concertos ou a certos clubes, non? Nos dixemos, por que non vamos a poñer un grupo de rock a tocar nun teatro, cando só estaba destinado daquela música clásica ou música do jazz, digamos un formato onde a xente se sentaba, porque non se pode sentar a xente do rock ou do pop, a
escoitar un espacio agradable para poder escoitar música. Perfecto, e agora que sí, entón, bueno, fomos así intentando con unha modestia, bueno, que tiñamos controlada e digamos que sabemos que non tiñamos apoios basicamente, ¿no? Como tiñamos uno dos nosos socios eran eso, programaban nunha das salas, comenzamos nunha sala programando e aproveitando que nacía o Marco de Vigo. Os acordades do Marco de Vigo, non? Bueno, pois o Marco daquela nacía con nos. Entón, bueno, decidimos utilizar o Marco como unha das salas para certas propostas máis experimentais que iban un pouco acorde co que se debería ser un museo de arte contemporáneo. Aproveitando tamén que a arte contemporánea, falando das disciplinas artísticas, a música, o son, non tiña un espacio neses contenedores, non? É dicir, o son pois, é unha disciplina que consideramos artística, pero que non tiña unha representación neses espacios teóricamente pois, modernos ou contemporáneos. Entón, nos parecía sempre moi interesante, por lo menos en España, por así. Nos parecía interesante tamén facer esa proposta ali, pois un pouco para dar, bueno, pois, para meter un pouco de son no museo. E a maiores, pois, levamos tamén o teatro, os salesianos, que aparte de Siniestro Total, pois nos queremos intentar recuperar que os grupos de rock e de pop tamén foran a tocar. E así empezamos, comenzamos dese xeito e fomos evolucionando hasta que nos dimos conta de que tiñamos que salir de Vigo, estivemos en diferentes vilas de Galicia, incluso chegamos a Madrid, a capital, facendo algún concerto. Fai pois 7 ou 8 anos, xa non me lembro, acabamos nunha illa que está pertiño de aquí e decidimos que sería o espacio perfecto para desenvolver o que nós considerábamos que podía, decir, o que cada un ten a súa ilusión, que un espacio perfecto e idóneo, con unha serie de condicionantes que eran perfectos para poñer os ingredientes e facer algo que considerábamos pois, que podía ser de interese. E agora mesmo pois, estamos centrados principalmente no Festival da Illa de San Simón, aínda que facemos programación para outros espacios, no MAC do Museo de Arte Contemporánea da Coruña, ou bueno, a Xunta de Galicia, diferentes eventos non só musicais, senón tamén reivindicando o patrimonio galego, é dicir, que aínda que somos unha promotora musical principalmente, sí que abordamos outros tipos de disciplinas artísticas ou de outras especificaciones. Entón, dito isto, creo que hai varias cousas que saíron aquí e que podemos falar despois, non máis que agora que vos solte a chapa de que somos e que facemos. Sí que deixaría algunhas cousas aí en riba para que despois podamos falar, así que creo que é o máis interesante que tamén vos participedes un pouco desta charla e nos digades e nos escoitemos todos. Raquel falaba dos espacios, evidentemente dos espazos. Rasa falaba do tema da música clásica, porque para nós sempre, bueno, algo que intentamos, bueno, como vos decía, non temos etiquetas, verdade que me este así, non estou acostumbrado a falar. É unha das cuestións que poñemos en valor, non? Que para a nosa música é música, por exemplo, no festival, bueno, xa sabedes, moitos de vos que non anunciamos nin que agora mesmo fai uns anos, o festival non se sabe quen vai a tocar hasta o día que se presenta. Un dos motivos polo que facemos eso, ademais de que nos chamaban tolos cando o fixemos por primeira vez, pero se todos os cartéis dos festivais están anunciando o line-up, o principal cartel, o principal cabeza de cartel neste caso é a Illa de San Simón. E reivindicamos a Illa de San Simón e reivindicábamos a democracia para todos os grupos que tocaran ali e que todos tiñan o mesmo nome e o mesmo tipografía e o tamaño de letra eran igual. Un pouco con ese sentido de democracia a todos os niveis, participar todos os grupos igual e convivir ao público cos diferentes músicos, o cual nos parecía moi atractivo. Dito isto, pois eso, dentro desas etiquetas, pois nos programamos desde jazz, clásica, ao mellor nos falta algún estilo, pero bueno, bastantes tocamos, coa intención de que a xente, pois que de outro xeito, ao mellor nos acercaría a escoitar un grupo de música clásica, descubra, gracias ao festival, pois outras disciplinas artísticas ou outras etiquetas de música que lles poda, bueno, nese sentido, pois é unha das nosas tamén, dos nosos objetivos.
igual que pois acercar ao público outros espacios, como decía antes, que fomos durante todos estes anos experimentando con eles, non? Fixemos concertos en garaxes, fixemos concertos en zoteas, non sei, en diferentes sitios bastante especiais, non? Entón, como o tema de que falaba antes de desvincular a música dos espacios tradicionais e tamén por el valor o patrimonio de certos espacios e tamén que a xente perciba a música de outro xeito, non? Nos parecía que era algo tamén que consideramos importante de poñer en riba da mesa. Dito isto, pois, como decía Raquel, o tema dos espacios, o tema de que o mellor, no caso da clásica ou do caso do jazz, que hai certo hermetismo do propio público, non? Non hai esa eso que che dicen que iba a falar sobre os minutos. Estaba pensando. Bueno, pois eso, que sí, pero bueno. Entón, digo que sí, que queda aí en riba, creo, para comentar varias cuestións que creo que son as importantes, non? A ver si entre todos pois facemos terapia de grupo, que temos bastante, aparte sale gratis, vale? Bueno, a ver se sacamos algunha conclusión que nos poda servir pois para intentar mellorar as cousas, que é do que se trata, non? Vale? Aquí sois todos moi altos, Sí, a mí pasó lo mismo. Ah, sí. Bueno, vamos a intentar que non me dé a tos, porque xusto cando me vai a tocar e cando máis me poño a tosir. Meu nome é Patricia Hermida e eu empecé nesto da música pois polos 90, máis ou menos, vamos a poñerle. Tiven a sorte de vivir un momento que eu creo que non só en Vigo, sino en toda Galicia foi realmente increíble. Eu tocaba nun grupo que se chamaba Avalon, éramos un grupo de mozas moi noviñas, con moitísima ilusión, que tiñamos moitas ganas de contar cousas, e a verdade é que gustoume tanto o que vivín, non só dende o punto de vista artístico, porque realmente agora que me vexo con perspectiva de tempo, decátome do malísima que era instrumentista, pero sí que había algo nese mundo onde eu quería que tiña algo que aportar. E foi por eso que no momento en que decidín pois cursar os meus estudos, decateime por os dereitos de autor. Fixen dereito normal, dereito económico, en concreto en Vigo, pero logo me especialicei nos dereitos de autor e comecei traballando un pouquiño pois en algo que é tan descoñecido para os músicos, que son os dereitos que abranguen as súas creacións, pero non era suficiente, non me chegaba, eu quería máis, e foi cando empecé a traballar de algo que eu notei que había carencia neste mundo, que era os managers. Eu realmente son manager a día de hoxe, adícome a axudar aos grupos a que se despreocupen da parte máis administrativa e máis executiva da súa carreira, que se centren no que realmente teñen que facer, que é compoñer e crear. Pero a verdade é que a memoria que eu tiño daqueles 90, daqueles momentos tan doces con Berrogueto, con Carlos Núñez, con Leilía, con, bueno, centos de compañeiros que podería mencionar, que foi unha das etapas máis bonitas da miña vida, era outro. Eu lembrome épocas onde, ademais de talento, había diñeiro e había unhas condicións moi dignas para os músicos. O mellor non, lóxicamente, non estaba todo repartido como debería, pero os grupos que estábamos empezando sí que subíamos aos escenarios cunhas mínimas garantías e con un mínimo caché que 20 anos máis tarde custoume atopar. De feito, eu, na miña experiencia personal, traballo con 6 grupos e vos podo decir que realmente vivo de 3. 3 grupos son os que me permiten ter unha empresa, gañar un diñeiro para poder subsistir, que son Heredeiros da Cruz, Susana Seivane e Rosa Cedrón, e os outros 3 son eses cachiños que teño dentro de min,
e que me gustaría axudar a que tamén poideran vivir profesionalmente da música, que son Agorafobia, The Lacazans e, bueno, Cuarteto Caramuxo, que, como decía Felipe, que agora non, aí está, se ven obligados a ser profes, e son profes magníficos, ademais a maior parte deles de instrumento, para poder subsistir realmente. É unha actividade secundaria. A verdade é que gustaríame atopar o xeito de poder, cada vez que me sento con eles, infundarlles esperanzas ou darlles ánimos, pero cada vez está máis complicado. Os músicos, como decían Felipe, cada vez están peor considerados a nivel laboral. Agora mesmo temos un convenio regulador que é imposible de cumplir. Pensade que un músico agora mesmo ten que cobrar redondeando para que me entendades, 145 euros limpios, máis os custes da seguridade social por cada un dos músicos, é dicir, se estamos falando dunha banda de 6 multiplicade, e o problema é que non se atopa quen pague eses cachés. E aínda por riba estamos incumplindo a legislación laboral, que é o máis forte. Ti vas a unha sala, sabemos todos os esforzos que realizan as salas, moitas salas en Galiza, en Vigo, no Estado, para poder ofertar unha programación, pero o certo é que moitas veces non poden cumplir este convenio porque é inviable, non poden destinar 600, 700 euros a que un grupo este comenzando, pero ao mesmo tempo o grupo precisa das salas para tocar e para amosar o seu traballo. Se consigues facer un bo traballo co grupo e colocalos en determinados espazos onde teñan visibilidade, atopaste con que te pagan como se foses un principiante. Xa non falo a nivel aficionado, porque aí xa directamente nin contan con grupos que teñan máis ocupacións, pero que estamos falando de atoparnos con grupos que van a festivais de primeira liña, que están traendo a cabezas nacionais e internacionais, e que os cachés que están pagando rondan entre os 300 e 400 euros. E son festivais que están subvencionados con dinheiro público, que é o vergoñento. Debería haber algún tipo de legislación onde cada vez que a Xunta, o Goberno ou quen sexa, calquera institución, este poñendo un solo euro, cumplir mínimamente unha serie de condicións económicas e, por suposto, a legislación laboral para os grupos que comezan. Porque os músicos teñen equipos que comprar, teñen instrumentos que comprar, móvense en coche, comen un bocata, ainda que sexa, xa non digo cenar de plato o día do bolo. Pero hai unha serie de gastos que hai que sustentar e non estamos deixando que os grupos medren, os grupos desilusionanse. Chega un momento en que despois dun ano de actividade se ves que o grupo non medra, non tes folgos suficientes para seguir tirando. E isto non está a acontecer. A min unha vez caeu unha cara de vergoña nunha reunión que tivemos na Unión Europea, porque formo parte dunha asociación de managers, onde estábamos 5 países, Alemania, Bélxica, Holanda, España, creo que era Polonia. Estábamos falando sobre que tipo de traballo desenvolvían os gobernos para apoiar as novas formacións. Clásica, folk, jazz, non había etiqueta, simplemente era dicir, bueno, eu teño un proxecto novo, que podo facer ou como podo amosar o meu traballo ao mundo. Cando empezaron a falar, falaban de axudas estatais, de axudas a fondo perdido para gravar eses discos, para montar xiras para poder vender eses discos nos concertos. E cando me tocou o turno, a verdade é que solamente quería abrir un buraco no chan e colarme, porque non tiven nada que decir. Non temos ningún tipo de axuda para os grupos que están comezando ou para novas formacións de músicos consolidados que levan anos estudiando, invertindo en formación, en instrumentos, e a verdade é que o panorama non parece que vai a ir a mellor. Só vos deixo un dato, porque xa estou a punto de volver a toser, para que vos fagades unha idea. Eu debo de recibir ao redor de 40 emails a semana de grupos que están buscando unha oportunidade. Talento hai, deso estou segura. O que non temos son os medios e habería que atopar algún xeito de poder encauzar isto e darlle forma definitiva. Gracias.
Vale, pois moitísimas grazas polas intervencións. Agora tendes dereito a réplica, non sei se queredes...